Ben, no ano 19, cando entramos a formar parte do goberno, no San Amaro, vimos que o saneamento estaba totalmente colapsado e falta de mantemento. A primeira iniciativa, unha das primeiras que levei a cabo foi falar co arquitecto municipal que nos fixera un mapeado das fosas e a máis unha valoración económica para atoparlle unha solución. A finales do ano 19, esa valoración xa estaba encima da mesa e fixemos unha serie de entrevistas ca Confederación Hidrográfica para que nos axudara a desenvolver e a poñer o día o tema do noso saneamento. Unha vez que se levou a cabo esa serie de entrevistas, a Confederación mandounos o documento para asinar un convenio no cual eles sufragaban prácticamente todo o gasto para poñer o día tanto o saneamento como dar de alta os vertidos que se producían no San Amaro. Ese documento para asinalo chegou en outubro do ano 21. Temos que contar que previamente no ano 20 tuvemos a pandemia e ralentizou tamén todo o proceso. Como vimos que o documento non se asinaba, levamos unha moción en conxunto co Partido Socialista para que se asinara e empezara no ano 22 a facer efecto o convenio e poñer o día o noso saneamento. Eso nunca se produciu, nunca se asinou. A día de hoxe presentamos un escrito, unha moción para regularizar a situación xa pola vía de urxencia e, aparte, leválo a pleno e podelo debatir. Isto trae unhas consecuencias moi graves, que son problemas medioambientais, é dicir, que os vertidos están contaminando o chan, contaminan as nosas fontes, os manantiais, os pozos e incluso os regatos que teñamos. Hai problemas sanitarios con malos olores e mosquitos. Aparte de todo eso, que pode haber unas sancións administrativas considerables para o noso concello, as cuales teremos que asumir os veciños e as veciñas. Eu insto ao señor alcalde que traballe polo noso concello, que traballe polo día a día dos veciños e das veciñas, e que se deixe un pouco de tanta paparota e de tanta música e de tanta festa.